Están esperanzados, pero non pensan baixar a garda. Os veciños de Caldas traballarán co Concello para preparar as alegacións ao proxecto da variante oeste presentado polo Ministerio de Transportes. Farano grazas á ampliación de tempo de exposición pública, que se prolongará durante un mes. A intención é buscar unha proposta de consenso. Que tal? Moi boa noite. No rexeitamento á proposta de variante oeste hai unanimidade non só entre os veciños, tamén entre os partidos políticos de Caldas. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Nova xornada de folgas das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar e das residencias. Reclaman que se negocien os seus convenios e melloras laborais e salariais. A Plataforma pola Sanidade do Barbanza convoca unha cadea humana entre o Centro de Saúde de Ribeira e o hospital. Precisan de 5.000 persoas para este acto simbólico. Un mar de saúde. A conselleira do Mar coñeceu o proxecto do Centro de Día de Agadea en Boiro. A actuación conta cunha achega de 200.000 euros do GALP Ría de Arousa. Bodegas Martín Kodax entregou hoxe os cartos recadados grazas ao ciclo de concertos dos xoves de Kodax. Repartiu 35.000 euros entre 4 asociacións. Estamos nas novas do día, comezamos. Os veciños afectados pola variante oeste de Caldas esperanzados en que haxa cambios no proxecto definitivo. As plataformas veciñais mantiveron unha reunión na delegación do Goberno en Galicia co delegado e con representantes da demarcación de Estradas. Unha entrevista que aproveitaron xunto co alcalde caldense para poñer sobre a mesa o impacto social do actual proxecto. Agora traballarán para consensuar unha nova proposta. Polo de momento manterán as mobilizacións. Esperanzados, pero sen baixar a garda, é o resumo do estado de ánimo dos veciños de Caldas afectados polo proxecto da variante oeste tras a reunión na delegación do Goberno en Galicia. A verdade que nos recibiron moi ben, estuveron moi atentos ao que os problemas que lle contábamos e en todo momento pois animábamos a que presentáramos alegacións. No encontro, o delegado do Goberno e representantes da demarcación de Estradas recoñeceron aos veciños o erro na tramitación por urxencia do estudo informativo. Por iso amplíase o período para a presentación de alegacións. Agora teñen o prazo dun mes para traballar na súa proposta, algo no que irán da man veciñanza e concello. Está claro que hai que sacar o tráfico do centro de Caldas, está clarísimo, non pode ser de calquer maneira. Eso para os veciños non nos vai a solucionar nada. Nos queremos unha variante oeste que sea tipo ronda, unha vía blanda, que teña acceso aos veciños e que sea de 2 carriles, unha carretera normal. Non queremos autopistas, non queremos escalestres, nin queremos nada. Porque insisten no impacto que tería calquera das propostas postas sobre a mesa polo Ministerio de Transportes. Calculan que podería ser necesario derrubar ao redor dunha quincena de vivendas. Ademais do impacto que sufrirían as demais pola proximidade dunha infraestrutura deste tipo. Os veciños van a quedar divididos. Entón, ti a túa casa que non che derriban, vale, non che derriban, pero se che meten un muro de non sei canta altura polo lado ou para ir á casa do veciño de enfrente tes que ir a dar a volta a 2 kilómetros, pois ao final eres afectado igual. Ou que teñas a carretera que che estén pasando os coches continuamente polo lado, casi é mellor que che expropien e que tal. Eu no meu caso me quedo sen nada, teño casa e finca, ata agora podía soñar con facer algo na finca, pero con esta obra que é tan monumental non podería facer nada nela. O sea, me quedo absolutamente sen nada. As casas que non colle, pois moitas delas quedan devaluadas totalmente, porque cando che pasan a carretera por lado pegado, eso que maneira de vivir tes aí? Eso é infrahumano, vamos. A veciñanza recorda que no 2008 o Concello aprobou por unanimidade un trazado que unía Tibo e Veigas de Almorzar. E no 2016, cando se pon sobre a mesa por primeira vez a parte do proxecto que concentra a polémica, unir a variante oeste cun acceso ao porto de Vilagarcía.
Nos creemos que se conseguimos separar os dous proxectos, o que é a variante oeste, esa sí, se fará sempre con un trazado que perxudique o menos posible aos veciños de Tivo, pero nos creemos que a parte toda de acceso ao porto, que afectaría a Godos, Sallar, Portas ou incluso Bemil e Tivo, eso nos entendemos que esa parte sí non é necesaria. A pesares deste balón de oxíxeno que lles dá un mes máis para traballar nas súas alegacións, a veciñanza ten claro que non vai baixar a garda. Así continuarán coas movilizacións ata confirmar que este proxecto para a variante oeste de Caldas non sairá adiante. E que opina ao respecto a clase política? En Caldas hai sobre o proxecto da variante oeste todos os partidos con representación no pleno municipal van a unha. Súmanse os veciños á hora de rexeitar un proxecto que, tal e como está presentado na actualidade, consideran lesivo para a localidade. No que respecta ao proxecto da variante oeste de Caldas presentado polo Ministerio de Transportes, os partidos políticos da corporación van todos a unha. Estamos falando de 3.500 personas de 5.000 que temos no rural, aproximadamente. Lóxicamente é unha preocupación para eles e para nós tamén. Nos parece que tronza de forma totalmente irresponsable e de forma totalmente innecesaria aldeas enteiras. Conseguiremos parar este atentado medioambiental, social e económico. Agora ven esta ampliación de 30 días do prazo para presentar alegacións como unha oportunidade. O alcalde participou na reunión da delegación do goberno coa veciñanza, un encontro no que asegura lles ofreceron directrices para orientar a súa proposta. Vamos a buscar que sean con maior consenso posible, pero tamén temos que buscar que teñan unha lógica que vayan a ser escoitadas, co cual, se o facemos tal e como eles ou cas indicacións que eles nos deron, entendemos que vai ser moito mellor. A intención inicial é recuperar a proposta de consenso do ano 2008 que aseguran dende o goberno local permitiría tamén mellorar o polígono de Veigas de Almorzar. Desde logo ten que ser un ámbito moitísimo menor, que non ten que afectar a zona toda de Godos nin de Sallar, porque non ten por que chegar a ese acceso ao Porto de Vilar García en base ademais aos informes que están dicindo, non un capricho noso. Dende o Partido Popular falan tamén desta opción. Jesús Goldar lamenta que no seu momento quedara gardada nun caixón do Ministerio, pero confía en que se frea a proposta actual. O que pretendemos agora é que este destrozo non se faga, desde logo vai contar co apoio, coa confrontación absoluta desde o punto de vista legal de todos cantos veciños hai en Caldas de Reis. Esperamos e confiamos en que o Ministerio de Transportes, o actual ministro Puente, pois en vez de destinar 86 millóns de euros a unha obra que ninguén pide, pois que ao mellor a dedique a arreglar os problemas que ten cos trens ou en tantos outros sitios, non? En canto o BNG, socio de goberno do PSOE en Caldas, considera que a tramitación con carácter de urxencia foi unha manobra para apagar a voz dos veciños. Así as cousas, os nacionalistas teñen claro cal sería o proxecto máis acaído pro municipio. O problema do tráfico endémico en Caldas que temos se soluciona dunha forma moito máis sinxela, primeiramente liberando a autopista, liberando a autoestrada AP9 e despois no ámbito urbano pois con unha travesía, con unha avenida moito máis urbana que se podería acometer unindo a Nacional 550 coa 640 e facéndolle un enlace, unha rotonda na carretera de Portas. Tras a reunión da Xunta de Voceiros de onte, mañá está prevista a celebración dun pleno extraordinario para abordar a situación da variante oeste. Despois a idea pasa por percorrer as parroquias para explicar o proxecto e construir unha alternativa de consenso para presentar como alegación. Dende o Concello de Caldas xa adiantaron que buscarán o apoio do de Portas, tamén afectado por un dos trazados. Xornada de protestas das traballadoras das residencias privadas de maiores e centros de día e do Servizo de Axuda no Fogar. Reclaman unhas condicións salariais e laborais dignas e denuncian que a negociación dos convenios colectivos está bloqueada. Piden tamén a intervención da Consellería de Política Social e dos concellos, acusando as administracións de falta de sensibilidade, humanidade e responsabilidade. Outra das súas demandas é a negociación dun protocolo ante situacións de violencia no sector de axuda no fogar, despois do asasinato dunha das traballadoras do SAF do Porriño, presuntamente a mans dun familiar dunha usuaria. Dende a CIGA Servizos demandan que no sector privado se apliquen as mesmas condicións de traballo e salario que no sector público, apostando por un modelo público de coidados que garanta, din, a prestación de servizos de calidade para que os usuarios teñan unha vida digna. As traballadoras denuncian tamén o abuso dos servizos mínimos estipulados
durante as xornadas de folga, que impiden que moitas poidan secundar os paros. Esta é a cuarta xornada de folga que levamos este mes de setembro para pedirle a patronal e a Xunta que dunha vez por todas e a FEGAN, que se senten a negociar un convenio digno dunha vez que levamos con el caduco desde o ano 2012. O sea, temos traballos precarios, co que se traduce tamén en prestacións precarias. A privatizar un sector básico, esencial, como éramos na pandemia, que éramos o segundo sector en número de contagios, que éramos moi importantes, e agora nadie se acorda de nós. 2 anos con movilizacións e reclamando en todas as portas, vale, por un convenio digno, un salario xusto, estamos por debaixo do SMI, non se nos recoñecen nin días de descanso, están a roubarnos, as empresas están a sacarnos hasta a sangue, vale, entón o que reclamamos é un convenio digno, un salario xusto. A Xunta é responsable de todo isto, a Xunta é a única que pode sentar a patronal para que se negocie un convenio, entonces o único que pedimos é que se nos recoñezca. Seguimento desigual da folga do ensino público na comarca do Barbanza. Aínda que en algúns centros apenas se deixou notar a súa incidencia, outros permaneceron durante esta xornada prácticamente baleiros. Foi o caso do grupo de Ribeira, onde preto do 90% do alumnado non asistiu á clase e un 75% dos mestres secundaron a folga. Algúns deles concentráronse ás portas do centro o berro de non máis recortes. Non foi así no colexio da Barquiña, en Noia, onde ningún mestre se sumou ao paro a pesares das reiteradas protestas da AMPA, demandando a incorporación de máis profesorado e persoal de apoio. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza organizará unha cadea humana entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital do Barbanza. Chaman a cidadanía de toda a comarca a sumarse a este acto reivindicativo que terá lugar o sábado 11 de outubro. Tras meses de concentracións, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza dá un paso máis cun acto reivindicativo no que busca implicar a toda a cidadanía da comarca. Trátase dunha cadea humana entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital do Barbanza, prevista para o sábado 11 de outubro. A próxima movilización da plataforma que vai a ser unha cadea humana que queremos que una o Centro de Saúde de Ribeira co Hospital do Barbanza, non? Estos son 5 kilómetros, 5.000 metros, necesitamos 5.000 persoas. Contamos con toda a poboación da área da comarca do Barbanza para xuntar ese número de xente, non? Facemos o acto simbólico de unir o Centro de Saúde de Ribeira, que é o que nos últimos meses ten unha situación máis complicada, máis deteriorada, e o Hospital Comarcal de Referencia. Vai ser 11 de outubro, ás 4:30 da tarde, e animamos a xente que poda vir andando, que se una no que no centro de Ribeira, e a xente que ten que coller coche que se una no que é o hospital. A través desta proposta buscan chamar a atención sobre a precariedade tanto na atención primaria con centros de saúde como o de Ribeira baixo mínimos, así como nas listas de agarda para revisións. Seguimos con retrasos brutales, por exemplo, a miña doutora, que si tiño doutora, eu si tiño doutora, pero levo como un mes esperando unha cita, porque hai moitísimo retraso, porque ten que atender pacientes de outros médicos, entón non dá abasto. Máis de un mes, me queixaba cando era 20 días, 25, máis dun mes esperando por unha cita. Entón que che din, ven por urxencias ou vai ao Barbanza. Entón que facemos? Colapsamos outras zonas. Falando da transparencia das listas de espera en canto a revisións, porque para o sistema, cando publican listas de espera, solo falan de primeiras consultas, co cual as revisións non aparecen en ningún lado e non contan. E a hora de xestionar, para non ter unha mala lista de espera, das que importan porque se publicitan que son as primeiras, en contra da situación das segundas, non? Os interesados en participar non precisan inscripción previa, basta con achegarse ata calquera punto deste percorrido de 5 kilómetros e sumarse a este acto simbólico en defensa da sanidade pública. Tempo para publicidade, voltamos de contado.
A Xunta de Galicia vende autorizar o acondicionamento dunha nave destinada á preparación e envasado de comida de mascotas no polígono de Espiñeira. O Diario Oficial de Galicia publica o informe ambiental favorable desta instalación, promovida por Pet Select, emprazada nunha parcela de máis de 14.000 metros cadrados. O proxecto consistirá na transformación dunha nave industrial xa existente que, xunto coas edificacións auxiliares, ocupa unha superficie próxima aos 6.000 metros cadrados. Tras este informe favorable, será agora a Dirección Xeral de Agricultura e Gandería a encargada de tramitar o proxecto e velar polo cumprimento das exixencias ambientais recollidas nos distintos informes sectoriais. A Conselleira do Mar coñeceu esta mañá en Boiro o proxecto do Centro de Día de Agadea. A actuación conta cunha axuda de 200.000 euros xestionada polo GALP Ría de Arousa, posto que combina os fins sociais coa posta en valor do patrimonio marítimo. A Conselleira do Mar desprazouse esta mañá ata Boiro para coñecer o proxecto Un Mar de Saúde promovido por Agadea. Consiste na rehabilitación das antigas vivendas dos mestres de Praia Xardín para convertelas nun centro de día dotado ademais de 6 unidades convivenciais. Este Mar de Saúde, que chamamos a este proxecto, é unha proposta pioneira que nace coa vontade de unir dous mundos, na que en realidade sempre estiveron conectados. O mundo do mar produtivo e o mundo dos cuidados, que busca dignificar a vida das persoas maiores, das persoas con demencia e as súas familias. O proxecto combina un centro de día con 6 unidades convivenciais temporais en apartamentos adaptados. Pero vai máis alá da infraestructura. Quere ser un espazo aberto, participativo, interxeracional, que vincule a atención sociosanitaria coa cultura mariñeira e coa transmisión de saberes. O proxecto, cun orzamento total de 750.000 euros, conta cunha chega de 200.000 euros xestionada a través do GALP Ría de Arousa, posto que combinará os fins sociais coa posta en valor da cultura mariñeira. Contempla actividades complementarias que van dende rutas interpretativas ou visitas a lonxas ata degustación de produtos do mar. A visita de hoxe precisamente é para coñecer a un deses proxectos, un proxecto no que colabora o GALP Ría de Arousa, a que, está tamén aquí presente a súa xerente, doulle tamén as gracias pola súa axuda, e no que o promotor é Agadea, que, é un proxecto no que, aparte de poñer en valor, de aproveitar o patrimonio cultural desta vila, pois tamén pon en valor a labor das comunidades pesqueiras e tamén busca sinerxias con outros fins, como son un turismo sostible e unhas fines sociales que, como explicou a presidenta de Agadea, pois tamén son moi importantes para estas comunidades pesqueiras e costeiras. Tamén o Concello de Boiro colabora na iniciativa cedendo as instalacións das antigas vivendas dos mestres que están a ser acondicionadas, todas elas con fins sociais. Estamos aquí en Praia Xardín, donde están os colexios CIPs de Praia Xardín e Santa Baia, e temos detrás nosa 3 unidades de vivendas, antiguas vivendas dos mestres, que recuperamos unha vez que entramos no goberno e estamos dando un segundo uso. Aparte desos 3 bloques de edificios, temos outro tamén unha vivenda unifamiliar que tamén é dos mestres que estamos rehabilitando para tema social, e eu creo que este é o proxecto estrella para estas unidades de vivendas que temos aquí, que lle estamos dando un segundo uso. O Concello de Ribeira amplía a súa oferta formativa en materia de normalización lingüística. Ademais dos cursos preparatorios Procelga, este ano ofertarán formación para persoas que se achegan por primeira vez ao galego. A principal novidade da oferta de normalización lingüística para este curso é o programa de aproximación á lingua e a cultura galegas que comeza este mesmo luns. Comezamos estas 20 horas o vindeiro luns, que é o día 29 de setembro, e xa rematamos a fin de mes. Imos ter clases os luns pola mañá de 10 a 12 e os xoves pola mañá tamén, das 10 da mañá, ata rematar esas 20 horas lectivas. Recórdolles ás persoas que se queiran inscribir que pasen ali ao Centro Cultural Lustres Rivas, Candamín, e xa facemos ali a inscripción, e a Xunta de Galicia, porque isto é colaboración, Xunta de Galicia lles entregará un diploma de 20 horas de formación. Repito, o que é moi importante é iniciación á lingua e á cultura galegas, para quen non saiba galego, esta formación de 20 horas.
Ademais deste curso de iniciación, o Concello de Ribeira ofertará, como en anteriores edicións, as accións formativas preparatorias para a titulación Celga. Darán comezo o próximo martes e impartiránse tamén os xoves en horario de 7 a 9 da tarde. Indicar que imos ter no Concello de Ribeira un curso preparatorio para as probas Celga que van ser as que permitan obter o certificado de lingua galega en diversos niveis. É un certificado que vai permitir habilitar a calquera persoa para poder optar a postos de responsabilidade pública, traballos ou, por exemplo, para ter maior formación neste eido. Os interesados en participar poden reservar a súa praza no Departamento de Normalización Lingüística, situado no Centro Cultural Lustres Rivas. Bodegas Martín Kodax entregou hoxe máis de 35.000 euros ás ONGs beneficiarias da recadación dos xoves de Kodax deste ano. Trátase de asociacións que traballan con colectivos en risco ou con necesidades especiais. Son a Cougo, a Gaela, as Panaes e Discamino. Moi contentos e sobre todo resaltar o gran traballo que fan estas asociacións durante todo o ano. Hoxe parece que teñen ese momento onde vamos a poder visualizalo. Agradecer tamén moito ao público que colle esas entradas sabendo ademais a finalidade que teñen, que todos os anos teñen moitísimo éxito a venta das entradas e enchen todos os concertos enseguida, e por eso podemos agora facer este reparto solidario. Contentas e moi agradecidas a Martín Kodax por esta oportunidade, porque para nós, para os nosos proxectos, para o noso traballo do día a día, que é protexer a infancia máis vulnerable, a infancia que está un pouco esquecida, que non se coñece a súa realidade, que non poden vivir coa súa familia de orixe por moitos e diversos motivos. O ano pasado o Estado aprobou a lei ELA, non tenemos dinero. Entonces somos hormiguitas e todo este dinero que recaudamos, como este que acabamos de nos vai a facilitar Martín Kodax, será para el copago de rehabilitación y logopeda y psicología para nosos afectados. La vamos a invertir en mobiliario para un centro nuevo que estamos a punto de abrir en la ciudad de La Coruña, que va a tener servicio de atención temprana, servicio de habilidades y de estrategias, que va a ayudar a 130 personas en su día a día para obtener herramientas para ser capaces de enfrentarse a situaciones cotidianas a las que a nosotros nos parece muy sencillo superar, pero que para ellos no es tan sencillo. El problema es que cada vez somos más, hay más usuarios y esto necesita mucho, primero voluntarios que gracias a Dios se van uniendo, dinero que gracias a gente como Martín Kodax y otros colaboradores vamos consiguiendo, porque nuestro principio es gratuidad, nosotros no cobramos absolutamente nada a nadie. Cos 4 concertos celebrados ao longo deste verán, a Adega entregou máis de 35.000 euros ás asociacións e aportou máis de 2.400 á Sociedade Xeral de Autores e Editores, SGAE. En cifras xerais, a cantidade total recadada ao longo das 12 edicións supera os 300.000 euros, repartidos entre diferentes asociacións solidarias. Esta 12ª edición do ciclo musical dos Xoves de Kodax xuntou artistas de diferentes orixes nun espectáculo de fusión cultural e musical. De Pedro, Eladio e los seres queridos, Valeria Castro, Guadi Galego, Moisés Fernández ou Anxo Araujo e la bien querida pasaron pola terraza cambadesa. Dende a Adegan explican que os Xoves de Kodax supoñen ademais continuar co apoio de Bodegas Martín Kodax á cultura, á música e a todo o seu colectivo. Mañá venres arranca en Ribeira a mostra de teatro cunha estrea especial. A colaboración de Ancoraxe, Vórtice Escénico e o Centro Dramático Galego levará a escena a adaptación da obra de Eva Mir, Heroes en Decembro. A peza, que aborda a temática do suicidio adolescente, representarase previamente en función matinal pro alumnado de secundaria e bacharelato do Concello. Dende principios de semana desenvolvese no Auditorio de Ribeira a primeira residencia artística para a preparación e posta a punto de Heroes en Decembro, a representación que abrirá a mostra de teatro mañá venres.
Trátase dunha colaboración entre as compañías Ancoraxe, Vórtice Escénico e o Centro Dramático Galego para levar a escena unha adaptación do texto de Eva Mir que aborda a temática do suicidio adolescente. Estrenamos aquí en Ribeira, tamén importante salientar a confianza que tivo o Centro Dramático Galego en nós, porque é unha coproducción de Ancoraxe, Vórtice Escénico e Centro Dramático Galego, que é unha parte fundamental para a financiación do proxecto, e despois pois, axudas como a do Concello de Ribeira, que séndonos unha compañía de nova creación nos abre as portas deste auditorio enorme, maravilloso para poder estrenar. É un honor porque ao final eu creo que todas as miñas compañeiras máis eu creo que nos metimos a ser intérpretes por poder facer este tipo de textos que conten historias e que toquen a xente e que signifiquen algo. Este tema tan importante, además, estreando en setembro, que é o mes da prevención do suicidio. Antes da estrea oficial prevista para as 9:15 da noite, o alumnado de secundaria e bacharelato terá ocasión de asistir a un pase previo seguido dun coloquio sobre a temática da obra. Pola mañá para un público infantil para as escolas e despois xa á noite, ás 9:15, iniciando a mostra de teatro. Esta temática necesaria tamén de plasmar aquí non o suicidio adolescente, un tema tamén pois importante de abordar a través da arte e da cultura, e si que pois quero remarcar que esta residencia artística non é a única que imos a facer na mostra, temos tamén a residencia de Alberto Bello, que vai a ser máis tarde, premiado pola Deputación da Coruña tamén este ano. Ata aquí chegou a edición das Novas do día de hoxe. Quedan con toda a información do sector vitivinícola da man de Orixe e Calidade. Nos voltamos mañá. Sexan felices.